O Grupo de Investigación Saúde, Sexualidade e Xénero da Universidade de Vigo vén de realizar un estudo cualitativo dos relatos recollidos en preto de 3.000 mensaxes e redes sociais durante a campaña Primacoso. No 2016, o Concello de Pontevedra levou a cabo esta iniciativa con motivo do 25N, co obxectivo de visibilizar os microacosos e lanzar a mensaxe de que todas as mulleres somos potenciais vítimas. Ao mesmo tempo, pretendíase analizar a reacción ante a campaña. Queríamos conocer se a sociedade apoiaba as víctimas ou as culpabilizaba, se era difícil escoitar estas verdades incómodas e como son tratadas as mulleres nas redes sociais actualmente, non? O estudo conclúe que a violencia contra as mulleres é un fenómeno generalizado e ten impacto ao longo da súa vida. Ademais, ponse de manifesto que o acoso se trata dunha violencia interiorizada na sociedade e polas propias nenas e mulleres. Resulta que a min me están acosando e a que sente vergoña son eu. E que quen debería sentila era ese home que está facendo. E sento culpa eu. Isto é ben importante. Como a nosa sociedade non solamente violenta as mulleres, senón que todo o que supón o proceso de socialización que fai que a muller interiorice que ela é a responsable deses comportamentos que se lle están que ela está sufrindo. O estudo dividiuse en 3 grandes categorías: as violencias múltiples que sofren as nenas, as que sofren as mulleres e a acollida dos microrelatos compartidos nas redes. É dicir, non vivimos unha ou un tipo de violencia nun momento determinado, senón que vivimos o que se chama o fenómeno das violencias múltiples. É dicir, que esas violencias se van a repetir con distintos actores, con distintos agresores, ao longo da vida e en distintos espacios e momentos. E lamentablemente, isto é o que este estudo permite visibilizar. O 76% das mulleres que compartiron a súa experiencia situaron o seu primeiro acoso na infancia e o 24% na idade adulta. O 94% das mulleres que valoraron a campaña fíxoo positivamente e un 6% criticou a iniciativa ao entender que era excesiva e rompía os marcos de convivencia. No caso dos homes que valoraron a campaña, o 58% fixo comentarios negativos e o 42% positivos. Pero non hai tantas mulleres anti, como se nos quere facer pensar, que moitas veces o movimento feminista se nos tilda de elitista entre determinadas mulleres e que a maioría das mulleres van por outro lado, non é certo, e que tamén outra das cousas é que hai un alto porcentaxe de homes que empezan a dar o paso adiante e a apoiar as reivindicacións e todo o que leva loitando o feminismo. A directora do CIN de Pontevedra, Rosa Campos, puso a énfase na visibilización das violencias que sofren as mulleres e que quedou á vista na campaña Primacoso. Xa non é a violencia que sufres directamente ti, non? Senón que eso conforma unha maneira de ser e de estar no mundo, non? No mundo das mulleres e tamén no mundo dos homes, porque os homes evidentemente tamén replican eses comportamentos, non? Entón eu penso que visibilizar todos que se visibilizaron a través deses tweets é super importante, non? As autoras da investigación analizaron os relatos recollidos en 2.924 tweets e 326 comentarios de Facebook, ademais do 1,5 millón de contas alcanzadas e máis de 4 millóns de impactos nas redes.